neste concello. Outros 4 anos ca firme voluntad de enfrentar os problemas profundos, os chamados problemas estructurales, que son, desde o meu punto de vista, como decía Marco Aurelio, o envellecemento da población, as persoas maiores hai que cuidalas, e como consecuencia tamén temos que suplir todo o que elas facían. O noso medio ambiente está abandonado, os camiños, as fincas, temos que facer todas esas labores que eles xa non poden facer. O segundo problema é a falta de oportunidades. Isto prodúcese por unha mala xestión, ou máis ben por unha mala educación no tratamento dos nosos recursos naturales. O terceiro problema que observo son os traballos precarios. Cada vez os salarios non son suficientes para atender a unha familia, e igualmente estamos radiando nunha especie de semi-esclavitud moderna. Temos que crear novas oportunidades a paliar este problema. E o cuarto, a min é o primeiro, é unha falta de formación adecuada ao siglo XXI. Unha falta de formación no mundo digital, en internet, en técnicas innovadoras que permitan gestionar os nosos recursos dunha forma adecuada ao siglo XXI. Vamos a enfrentar estes retos e problemas con anticipación. O 70% de todos os empleos do futuro están ligados a internet. Vamos a crear na Casa da Cultura, na Casa da Xuventud, un centro de formación no mundo digital, con novas tecnologías, nas novas tecnologías de información e comunicación, dirixido fundamentalmente á xuventude, pero tamén é unha escola de segunda oportunidade para aqueles que non aceptaron inicialmente na súa formación, agora van a ter unha segunda oportunidade máis cerca da casa. O segundo punto, o que vamos a afrontar estes problemas é a planificación. Ao largo destes 4 anos, ponemos en marcha uns 40 proxectos de regeneración urbana e novas industrias orientadas á primeira transformación dos nosos produtos, principalmente agropecuarios. Un centro de distribución coviño, unha planta de tratamiento de produtos de huerta, a comercialización e tratamento de carnes, novas embotelladoras de agua, centro de turismo enológico. Todo isto pensamos facerlo en colaboración con empresarios locales. En caso de que non nos encontremos, tenemos que buscarlos fora. Para levar a cabo esta tarea, disponemos aproximadamente nos próximos 4 anos de 12 millóns de euros, prácticamente todos de recursos propios e outros xa comprometidos por o Estado. Para este proxecto, ponemos neste momento ao servicio de todos o noso compromiso, a nosa responsabilidade, pero tamén a nosa disposición a adquirir os conocimientos novos sobre como seguir gobernando. Isto é o que entendemos nós por a bella petición, xa reiterativa, de traer industrias e crear puestos de traballo. As industrias non se compran, as industrias hai que fomentarlas. Entonces, nos elegimos este camino. Como decía ao principio, é só un punto de vista, é só unha idea, a nosa, que acaba de ser refrendada nas urnas, pero temos as portas abertas para cualquier iniciativa razonable. E para terminar, pido a colaboración de todos os amigos e os que non nos son, de todos por igual, porque temos de diante unha tarea titánica máis de conocimiento e formación que de cousas materiales. Muchísimas gracias. Pois, sin máis, levantas a sesión e hasta dentro de pouco.